porque a verdade é que unha semana dunha calidade de ponentes e dunha calidade de actividades a nivel de primeira división. E, por suposto, agradecerlle a Xosé Manuel pois a súa presencia e a súa dedicación, porque cando se fala de Valdeorras non fallas. Hai sempre. Entonces, bueno, eu creo que isto é de agradecer, e sea onde sea en calquera dos concellos, sea aquí no Barco, hai estar sempre presente, e además apostas, que son importante. De feito, pois esta semana asistimos a dúas actividades da Ruta do Viño, da Asociación Ruta do Viño. Unha delas foi a presentación da nova imagen da marca, da nova imagen da ruta, e eu convidaríavos a que entredes na página web Ruta do Viño de Valdeorras, porque hai uns vídeos aí e un espectáculo. A verdade é que temos unha terra que é un espectáculo e eu creo que hai que vendela, así que moitas gracias. E despois está o apoio económico que tamén das a todo este tipo de eventos, de actividades e de asociacións, polo tanto, pois moitas gracias. E nada máis,